Cando eu era pequena e asomábame a ventana, no principio, cando se empezaba a facer o mercado, a mí chamaba a atención toda aquela unha fileira de cabaliños cargados todos que viñan pois, de toda a zona de San Miguel, o Rosal, que viñan vender aquí o domingo a por miñán, viñan todos cheos, e tiña moito movimento esta feira. Foi o tempo, non? O tempo que cambiou tudo. Non foi só que morrese o mercado de Goián, a máis a feira de Goián. Morreron os outros tamén, non? Quedoume esa pena de dicir que hai que abandonar a plaza porque, bueno, empezou o comercio a funcionar de outra maneira e, bueno, cada vez que pasaba por aí a plaza estaba en desuso e para min era unha pena e hoxe convertiuse en realidade un soño. Falaba con meu sobrinho e dicía ele, a ver se vivimos uns aniños máis para mirar as reformas que vai haber na plaza e a máis aquí no pueblo e no mercado, a ver se vivimos uns aniños máis para velo. Fixemos o que nos pedistes, que era pois manter este mercado, pois adaptando un pouco ás novas circunstancias que ten Goián. Coidarase moito a calidade e o produto que é, en definitiva, o que importa nos mercados, esa calidade, ese produto de cercanía, ese produto que inspira tamén esa confianza de coñecer ao praceiro, etc. Cada día vean aquilo fresco e iso é o que tú vas buscar, non? E son produtos especiales, non? E hai que valoralos, iso. Non é o mesmo co produto envasado que vas comprar nun supermercado. Iso é distinto, iso foi cultivado con máis mimo, non? E entón iso hai que darlle un valor, un valor extra que a xente pense que o coller da estantería. Non é o coller da estantería, é algo que está ali pesado e feito para ti. O importante dun mercado xa o sabedes, sodes vos. Non me cabe dúbida de que agora vai a ser máis e mellor, non?